Neste 26 de maio hai outra batalla polo poder que se xoga dun xeito diferente. Son os gobernos provinciais que, a diferenza das corporacións locais, son elixidos a través dunha complicada elección indirecta. Dito doutro xeito, os cidadáns elixen, pero non a través dunha papeleta específica os representantes das deputacións. O sistema para escoller os deputados que sentan nos plenos das deputacións non se basea na xeografía de cada provincia, senón nos diferentes partidos xudiciais. Son, a fin de contas, os concelleiros que xorden das eleccións municipais os que despois elixen os deputados provinciais. A elección deses deputados terá lugar cando conclúa a constitución dos concellos. O número de deputados que haberá en cada deputación depende da poboación que hai en cada provincia. En Galicia, o ente provincial que conta con máis deputados é o da Coruña con 31, seguido do de Pontevedra con 27. Na institución pontevedresa, a denominada Nova Deputación, que naceu da treboada política de hai 4 anos, agarda reter o poder. Na actualidade, un bipartito composto polo PSDG e o BNG reparte esa institución, nun executivo liderado pola socialista Carmela Silva. É a primeira vez na historia da democracia que a Deputación de Pontevedra non está en mans do Partido Popular. Así que os populares non dan a batalla por perdida, aínda que non o van ter doado. O máis que probable esmagador triunfo do socialista Abel Caballero en Vigo, xunto cun BNG en Pontevedra manténdose como primeira forza, poderían deixar o PP de novo fora do poder. Con todo, hai un factor que non se pode deixar escapar. A fusión de Cerdedo co Tobade supuxo o cambio dun deputado do Partido Judicial da Estrada o de Pontevedra. Este feito, segundo o PSOE e o BNG, podería xogar a favor do PP, porque o milleiro de votos que históricamente Cerdedo aportaba aos conservadores contabilizarase agora no Partido Judicial da capital da provincia. Os populares poderían facerse agora cun deputado por Pontevedra que hai 4 anos lles arrebatou o bloque. A actual presidenta da Deputación xa amosou hai meses a súa disposición a manterse á fronte da institución. Iso sí, segundo aseguraba no pasado mes de marzo aquí en Canal Rías Baixas, sempre cando llo pidan dentro do seu partido, porque Carmela Silva teno claro, o PP vai perder de novo. Saben que non teñen nada que facer, que a Deputación de Pontevedra non a van a gobernar no seguinte mandato. Eu, que o secretario xeral de Galicia, Gonzalo Caballero, o provincial David Regades, e moitas alcaldes e alcaldesas da provincia xa teñen dito que eu voltaría a ser a presidenta da Deputación. Eu quero ser respetuosa e quero que sexa o Partido Socialista o que o propoña. Si o Partido Socialista o propón, eu encantada, porque creo que quedan cousas todavía por facer. Na Coruña, a institución está en mans do PSDG e do BNG dende o ano 2015. Está presidida polo rexedor socialista das Pontes, Valentín González Formoso, mentres que a vicepresidenta é a nacionalista Goretti San Martín, concelleira do Bloque en Compostela. A pugna pola Deputación coruñesa non vai ser tan axustada como no caso da de Pontevedra. Todo apunta a que despois deste domingo todo vai seguir prácticamente igual.